Ola, moi boas, benvidas todas a unha entrega máis, a un episodio máis deste podcast Canto Conto. E hoxe é un podcast moi especial. O podcast se cadra máis agardado da miña historia dos podcast, porque debo confesar que era o primeiro episodio que eu quería facer e non pudo haber sido, así que imos comezar co canto de entrada, que é... Aleluya, cantar a esas palmas. Quien perdió la esperanza y MJ sonreirá. Aleluya, venga conmigo. Aleluya, con todas vos, Sofía Espiñeira. Un placer estar aquí. Non esperabas esta benvida, non. Bueno, a verdad que xa estou acostumbrada a estes arrebatos tan e cosas peores. Bueno, pois para que non se me vaya a olla, imos comezar como é debido. Dentro cabeceira. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez. Hola, Sofía. Hola. Bueno, teño diante de min a Sofía Espiñeira. O teu nome formal de e artístico. Exacto. Claro, para min, Sofía Espiñeira é mundialmente famosa, querida e admirada, pero... A ver, igual é un pouco de sempre, pero vamos poñer un pouco de contexto sobre quen és. Aínda que vou vos dicir unha cousa. Quen non coñeza a Sofía, vergonza debería darvos. Mira, cando me deu baixón, sempre teño pendente chamarte. E tamén reescoitar este podcast. Mira, vouche contar unha cousa, e así poñemos contexto. Hai un par de días no Instagram que recentemente creei deste podcast, e que nos escoitedes podedes seguirnos en Instagram, porque senón, eu compartía as cousas no meu feed de MJ, pero ao final pérdese todo aí, entón polo menos teño ahora un Instagram e está todo aí concentrado, a xente xa pode ver todas as entrevistas e así. Pois teño que seguilo porque a verdade que non sabía, así que xa tomo nota. Hasta aquí o programa de hoxe, adiós. Entón... O caso é que puxen un cuadriño destes de preguntas nas stories dicindo, a que non adiviñades quen vai ser a próxima conversa. E a xente todo puxo nombres de famosetes. Pois a ver si Mondra, a ver si Derrapans. E eu fago-vos unha pregunta, querido público. Se buscades en Google calqueira deses nomes, non haberá entrevistas abondo que poidades escoitar? Eu traio-vos aquí non a xente famosa. A ver, algún famoso hai. Pero se non máis ben a xente interesante, que non dixo que o resto non o sexan, pero igual están máis entrevistados. Entón, quen non conociera a Sofía, non sei como era o dito. Eso, que tedes que coñecer a Sofía. Sofía, que hacemos hoy aquí, tú e yo? Non sei, eu veño aquí sin guión, eu veño aquí aberta aí ao que ti queras preguntar, que non teño nin idea por onde vas. Eu quero dicirlle ao público, queremoslle contar ao público un pouco quen és, eu caí na conta de que dun tempo a esta parte, cando lle pregunto a xente, ti quen és, sempre fago dende a perspectiva de a que te dedicas ou que faz. Xa, porque xa me estaba asustando esa pregunta. Se o sabes quen son, por favor, dimo. Dios, por que derrotaros para ir esta conversa? No, eu creo que quen és realmente ao final eso vese moito, pois precisamente falando de moitas cousas, sabes? Ao longo dunha conversa, ao final ves como é un pouco, ves como é. Ves partes da persoa, non ves como é. Pero sí que a nivel un pouco profesional, claro, é moi difícil definirte, porque ti faz moitas cousas. Sí. Para min tamén é un pouco difícil. Cando me preguntan, por exemplo, sempre empezo a dar rodeos e é como, a ver, Sofía, céntrate. Últimamente, o que digo así de primeiras para empezar, cando teño que definirme, eu son artista multidisciplinar. Punto. E a partir de aí, logo empezo a dar esas voltas que normalmente dou cando falo. Claro, porque eu cando lle teño que explicar a xente que é Sofía Espiñeira, eu sempre digo, e agora abriremos ese melón, digo, Sofía Espiñeira, cantautora, clink, clink, clink.
the best of the best, pero claro, pero Sofía, moitas cousas máis, porque ti tamén eres actriz, tamén eres, non sei exactamente cal é a disciplina que fas, porque ti fas circo, pero no, pero Eu creo que todo o fago sí, pero non. bueno, pero es un poquito todas. Un poquito todas. O circo foi casi o punto de inicio, a danza e o circo. Pero claro, fun saltando dunha cousa a outra, pero o circo agora non é que este como aí a tope co circo, pero sempre teño aí unha patiña metida, sabes? Sempre, ao final, un pouco dentro das artes escénicas, para min o circo é como unha ferramenta e non me especialicei un montón, pero sí que aprendín cosas, estiven un ano nunha escola, hubo un tempo, hai anos atrás, que entrenei bastante, agora non, agora vivo máis de rentas, o sea, entreno, pero xa non especialmente técnicas circenses, tipo subir a corda ou as telas ou un trapecio ou cousas así. Sí que manteño como unha base acrobática e así, pero non aí nun nivel... Bueno, non me podo comparar con xente que está dedicada ao circo e entrenando todos os días, etc. É Uso máis que como ferramenta, bueno, encántame, pero eso, non me podo repartir Claro. infinitamente, entón Eu manteño... entendo que tamén ti moitas veces fas un pouco en función como quen di, das necesidades do proxecto que teñas en cada momento. A ver, como sí. que estou dicindo o que aparentemente parece unha obviedade, pero igual non o é tanto, sabes? Pero quero dicir, tal e como a ti, pois eu que sei, se tes non sei cantos concertos seguidos, pois igual focalizaste máis Sí. niso e tal, de repente, se tes, pois como foi o caso durante o ano pasado, estiveches dentro dunha obra de teatro, aí vas ter que axudar para non meter a pata, porque era obra dentro do circuito, do ciclo, do... O ano pasado estiven nunha das pezas que producidas polo Centro Dramático Galego, que houbo así como un casting, entón presenteime e entrei nunha das producións dese ano, que cada ano fan 3 producións propias. E nesa peza, pois, é o que ti dis. Normalmente intento manter todas as disciplinas que fago un pouquiño frescas, pero Sí. claro, ás veces pois si vou a estar nesa peza onde hai acrobacia, onde teño que dicir un texto, pois estarei traballando máis pois a voz, pero máis non tanto no sentido de cantar, igual máis no sentido de proxectar a voz Claro. dentro do texto e a acrobacia e estar, bueno, estar en forma así como cunha preparación física base teño que estar, porque sempre estou traballando un pouquiño co corpo, pero nese sentido, que era así como máis exixente, nese ámbito do corporal, pois sí que tiven que estar un pouco máis a iso. É que sí que é E verdade, non toquei a guitarra, por exemplo, nese tempo tanto. Por Claro, exemplo, quero claro. dicir, queda un pouco máis de lado outras cousas. É que ao final o día ten 24 horas. Exacto. E é dicir, é que por un lado, eu creo que por un lado é moi bonito facer moitas cousas, pero claro, cando fas moitas cousas, pois tes que priorizar porque se non toleas, o sea, non podes ter o mismo nivel de implicación en todas as disciplinas. Claro. E ás veces xa non é tanto só por iso, sino, é dicir, por iso a xente ás veces non entende porque hai procesos que van máis lentos que outros, ou porque hai xente que igual, é dicir, que a veces ti fagas moitos discos en pouco tempo, non pode ser unha cuestión creativa, pois que igual o teu proceso creativo pois sexa máis a lume lento ou así, ou que estés pasando por unha época de sequía creativa, ou pode ser que estés desbordante de creatividade, pero que non teñas as condicións vitais, económicas e laborais para poder facer un sprint e que eso saia pois coa rapidez pois que igual que lle molaría xa non nin a nós mesmas, sino ás veces ao público que en general creo que temos así como un hábito moi voraz de consumo. Eso seguro, eso seguro. A ver, eso é o que dis, en realidad sí, ao estar repartida en moitos proxectos sí que sinto que ás veces pois hai certas cousas que ou que non podo asumir ou que non dou atopado oco, ou eso, ou que simplemente por temporadas céntrome máis en traballar unhas cousas que outras. Entón, claro, inevitablemente é como deambular un pouco en distintos ámbitos.
ao mesmo tempo logo tamén un ámbito alimenta o outro, que iso Sí, é o sí, bonito. sí. E tamén hai moitas cousas que aprendín na música que logo podo aplicar no teatro e ao revés, no teatro para a música e na danza para o teatro, porque ao final estamos traballando coa arte viva, escénica, porque ao final a música, bueno, polo menos no directo, e toda arte ao final ten un contido emocional, non? Unha emoción que transmitir, uns tempos para que esa emoción chegue, uns silencios, e iso está en todo, na música, na danza, no teatro, e sí que me dou conta que moitas veces digo, que loucura, non? Parece que estou indo dun sitio a outro en moitas disciplinas, pero logo tamén atopo puntos comuns donde todas as disciplinas pois son o mesmo, non? Sí, É sí, unha sí. forma de comunicar, non? Eu ás veces creo que as persoas que facemos música, o sea, que vimos, que nos empezamos a subir a un escenario dende a música, só coa música, sabes, só dende esa disciplina, normalmente temos unha noción do escenario ou entendemos o escenario dunha maneira que non lle damos importancia a certas cousas ou así, que cando tes pois a sorte de xuntarte con xente que vides de outras disciplinas. A mí pasoume moito contigo, con Ailén Kendelman, con algunha que outra persona máis seguro, que igual agora non se me ven á cabeza, pero sobre todo contigo e con Ailén, que ao final vides máis, tedes tamén esa noción do mundo do teatro e así, de repente acollereu máis consciencia do escenario, de, por exemplo, de algo do que eu, pois a priori non me preocuparía, que é, pois por onde entrar, por onde salir, que eu, por onde sexa, dame igual, xa me mirarei, de non, por que non pensamos as cousas antes? O sea, apréndese moito, ás veces é unha cousa que boto moito en falta, creo que cada vez, e sobre todo as xeracións que veñen aquí detrás, tamén porque veñen de outras disciplinas, algúns se fusionan, pero cada vez se cuida máis o escénico, pero a priori, creo que en general, sabes, a non ser que te xuntes con xente que teña eses puntos de vista distintos, ás veces pecamos de un pouco de, bueno, chegamos ali, subimos ao escenario, Sí. cantamos a canción e baixamos e xa. É verdad, é verdad. Sí, eu o noto en todos os ámbitos, tamén noutros ámbitos onde, pois eso, igual hai xente que non está metida na música e, bueno, as distintas sensibilidades que podes coller de cada disciplina, ¿no? Como que, bueno, de sensibilidades ou portas abertas a eso, a fixarte en cousas que igual non te fixabas, non? Non, para Sí, nada. entón é Entón, bonito vou eso. facer agora unha pequena viaxe espacio-temporal Vale. para contarlle a xente a nosa vida, que é o que viñeron aquí. No, pero a ver, eu a ti coñecinte no 2014. 14, sí. Non sei a data, No, pero hai moito tempo, eu recordo ben. Sí. Primeiro no, espérate. No, Era festival? non era un festival, festival é o que primeiro ti fas en cada certame. sitio que vas. Eu ás veces digo, por que non me chaman para os festivais? Porque o festival son eu. Exacto, eso. A ver, o caso é que Sofía máis eu coñecímonos no, primeiro certame de canción de autor do Concello de Teo, que eu cando vin eso dixen, bueno, tío, que ida de olla, como que unha movida para cantautores. Onde vas, Maripili? Organizaba o Xoan Curiel, entón Claro. agora xa todo tivo máis sentido, porque dis ti, bueno, unha persoa que ten sensibilidade de cara a isto. Eu lembro, eu estaba estudiando en Coruña, estaba metida nunha secta de poetas, é broma. No, pero eu tiña moita relación con xente do mundo da poesía, e que ao final eu veño un pouco daí, sabes? Eu poeta, máis bien pouco, sabes? O sea, bueno, as miñas letras creo que hai algún punto de lucidez e despois hai cosas por el medio. Pero ao final eu viña dese ambientillo e foi así como empecé a facer as primeiras cancións e tal e cual, e apareceu ese cartaz por aí e dixen, voume apuntar. Ti como acabaches ali, Sofía? Pois mira, non recordo ben porque eu teño moi mala memoria, pero o que eu recordo é que non sei nin como me enterei, pero eu vivía cerquiña bueno, Teo, estaba no Concello de Boqueixón. Non sei como me enterei, a verdade,
do dito certame, pero e a Xoán Curiel non o coñecía así en persoa, así que sabía del Claro. e naquel momento, o sea, pero non o coñecía persoalmente. E é que non me acordo como me cheguei a enterar, pero sí que foi como xusto nun momento onde eu xa tiña un pouco na cabeza, pois mira, xa estou un pouco co pé metido nas artes escénicas, que non estaba moi profesional nese momento, pero xa levaba uns aniños, pois un pouco aí, no, como un teatro máis amateur, e xa fixera as miñas formacións, e estaba xa un pouco con esas. E estaba nese tempo dicindo, pois eu teño así este mundo máis íntimo de compoñer e de escribir e así, que o teño como super escondido, e xa que estou un pouco neste mundo do teatro agora e tal, tiña na cabeza, me encantaría en algún momento poder probar coa música, ¿no? Pero era unha idea así moi Claro. volátil. Entón, foi un pouco enterarme dese certame, que non recordo como me enterei, pero foi como, vale, pois vou. Porque xa estaba rondando a miña cabeza isto de e se probo a cantar algún dos temas que teño, pero o rollo estaba pensando como probar de pois ir a algún barciño pequeno, facer algún concerto. Eu non fixera nada para o público. Ostra, que eu era unha das dúbidas que teño. A mía, en No, todo este tempo, é na algo música, que digo. nunca che preguntei por No, isto. eu O non sea, fixera concertos antes claro, nin é nada que de nada. eu cando hoxe viña para gravar, eu que sabía que che quería obviamente preguntar por isto e eu dicía, pero Sofía antes xa cantaba algo, non cantaba, cantaba na súa casa, en que punto estabas? A ver, bueno, eu debo dicir, pouco máis, sabes, quero dicir, eu estaba facendo as primeiras cancións e igual fixera 2 actuacións así, rollo, unha nun bar e outra en algo así, pero tamén como unha gota aquí e outra gota alá, non, Claro. o sea, entón, claro, pois era unha das miñas dúbidas, que deu dicir, Sofía, e ti ese día chegaches ali e xa tiñas algún concerto ás espaldas ou era unha das túas primeiras? Que va, eu que recorde, o sea, non sei cando foi o primeiro concerto, pero debeu de ser por esas altura, pero non sei se o ano seguinte ou se ese mesmo ano máis bueno, non sei, que foi nun barciño pequeno en Palas de Rei, cerca dunhas amigas que tiña aí que iba moito a visitar, e ese foi a primeira vez que eu collín a guitarra e cantei unhas cancións para Claro. un público que era pois prácticamente coñecido Sí. e cercano. Pero non sei moi ben cando foi, pero foi cerca dese momento. Entón, bueno, foi aí un pouco ese o punto de partida realmente, ese certame. Pois quen non diría, porque eu lembro, claro, pensade que era bueno, era un certame, aínda nos xuntamos ali xente que estaba Nastasia Zurcher, seguro, perdón, Nas, se escoitas isto, estou dicindo mal o teu nome, perdóname, son moi cafre. Estou ben eu de memoria. Estaba Alba María, que gañou ese ano. Sí. E estaba, agora non me acordo o apelido, María, estou hoxe moi ben, que é actriz tamén. Ai, non me dou É conta. actriz que fixo moitas cousas. Con isto estou dicindo... María Costas. María Costas, sí. Sí. Gracias, Sofía. Quero dicir, que bromas son bromas, Increíble. pero ainda nos fomos xuntar ali Sí. xente e tal. O sea, quero dicir, xente que despois, pues, ese ano en concreto, gañou Alba María, que o premio, non sei se había algo máis, pero era gravar un disco, nada máis e nada menos, non? Porque que che produzan un disco xa é un premiazo. É un premio Por genial. favor, se alguén quere darnos un premio deses, lo queremos, gracias. Entón, era ese, Alba María ao ano seguinte dera bastantes concertos, o seu disco pois, funcionou bastante ben, Nastasia tamén foi facendo a súa carreira, e tú por tu lado e yo por el mío. Sí. E eu solo souben, o sea, eu debo decir aquí inciso que é que cando Sofía dá este dato de que realmente era unha das primeiras actuacións
no público, eu digo, quen o diría, porque unha das cancións que cantaches foi Hoxe temos voz, e ti aí poñendo a todo o mundo a cantar, e venga, sí. sí. Sí, pero creo que me Sofía non equivoco. se acorda. Non me acordo, pero Acórdame o eu. que me acordo que creo que empecé a canción e equivoqueime ou non sei si na letra ou no ton, non sei si tiña a cejilla, bueno, Ves, pois non sei diso que fixen. acordaste, mira o que Fixen tú te algo de acordas. decir, moi ben, Sofía, empezamos ben. Mira, Sofía acórdase deso. E eu deso non me Sí, acordo en absoluto. teño esa mala Eu acórdame costumbre. de Sofía. E eu sí que digo, o sea, a ver, todo o mundo moi bien, maravilloso, pero sí que, o sea, a min ese día chamachesme ti moito a atención, sabes? Porque, joder, a ver, cada uno con sus, como di aquí con sus quesos e sus cosas. Vale, estamos en Arzúa tamén, vamos a contextualizar, que isto sempre vou dicilo. Entón, o asunto é que eu dixen, pois mira que guai. E ti polo teu lado, eu polo meu, e eu só lo souben ao ano seguinte, que eu pasei de volverme a presentar. E eu insistín. E ti leche outra oportunidade. Pero Sí, dixen, esta vez non me equivoco na eu letra. en plan Pantoja, eu rollo dicindo, pois non quero xa, non me presento, que digna que soy. E non me presentei, entérome que o ano seguinte Sofía gañou, e por consecuencia, gañar tiña como consecuencia gravar un maravilloso disco. Inciso, dende que foi iso, Sofía máis eu non nos volvimos a ver en moitos anos. Retomaremos despois esta narración, pero a ver... E tesme que recordar, bueno, xa acorda de nada! eu que, no, cando me recorde seguro que xa sigo ubicando a historia, porque agora estaba pensando, é verdade, e logo cando nos volvimos a topar. É que Pero isto seguro que ainda ten máis, E chiche, agora ten mismo máis. non me acordo cando nos O volvimos a asunto é, topar. a ver, contanos aí, cada máis a mí non me contaches, aproveito, contanos aí, entón como foi? Vale, Pero gañas, esto- e de repente, chica, tienes que gravar un disco. A ver, nadie che vai a obligar, pero... Pois Entón, mira, como é? pois si hai un primeiro disco de Sofía, un primeiro e único que non sei que hai no segundo, e grazas a eso. Bueno, foi a verdade que Grazas, foi... Joan Curiel, gracias. sí, Si non fora por vos non había nada ahora mismo. moi agradecida, porque a verdade que... Mira, vouche confesar unha cousa, e eu, en realidade, o sea, eu cando me presentei a este certame foi porque tiña este impulso, no? O do primeiro ano, e cando me volvín presentar foi como, bueno, está aquí ao lado, veña, vamos a probar outra vez, e ademais teño novos temas, entón xa levei outras cancións e tal. E xa tiña máis... De feito, dese primeiro certame ao segundo, fora un ano super creativo para min, como que non sei se é que me deu ánimos eso, Claro. ou como que me deu ganas, pero eu aí na música sí que ese ano compuxera un montón de cancións dese primeiro disco. Entón, que che ia dicir con isto? O caso é que eu tiña moito isto de compoñer e de crear as cancións, pero eu non cantaba na casa. Non cantaba. Isto é unha cousa moi rara, Ui, xa o sei. desarrolla, por favor. Non cantaba. Eu o de cantar, creo que estou facendo máis dende hai un par de anos. Estou sendo moi sincera, O sea, estou collendolle gusto a cantar dende unha cousa bastante recente, xúroxo de verdad. O sea, eu antes non nese momento, vaya, a mí o que me gustaba era o feito de compoñer, crear cancións. Pero É unha moi vez que a fuerte. compoñía, Non a cantabas. non a cantaba. Que fuerte, tía. Con razón alto, dixen que este iba a ser o mellor podcast da miña vida. Es que estas declaraciones... Para mí- Buah. Para Esto min é moi- acabábase, o divertido acabábase aí, cando a canción estaba feita, sabes? Entón, O sea, claro, o teu rollo era compoñer. compoñer. Claro. Sin máis. Fai facer a unhas canción. cantas, porfis. Entón, claro, eu o de interpretar, ¿no? O sea, o de Sí. cantar, eu aí non era nada friki, o sea, non era de poñerme, vou cantar así ou alá, non, para min o momento Estás bonito nos chamando era, frikis, era a xente que nos gusta interpretar preguntas. Pois sí. No, como toda disciplina, tes que entrar nela, non? Tes que explorar, tes que estar aí. E, bueno, aprendes a bailar bailando. Sí. Aprendes- O sea, se non bailas, non descubres, non? Como se move o teu corpo. Entón,
pois para min a voz era un mundo un pouco descoñecido en parte. O sea, cantaba pero o xusto, digamos, non? Sentía, bueno, que tampouco era un camiño como moi fácil. Por un lado sí, pero non tiña técnica, sabes? Non. A mí o divertido era compoñer. Ata ese momento. Mira que declaración, che estou No, facendo. pero ademais, sabes que porque é moi curiosa? O sea, bueno, a min, o sea, acabasme de deixar volada, voladísima. Pero sabes que me resulta a min curioso? Que estou segura, porque, bueno, igual isto é facer un pouco adiantarme, pero algo que eu destaquei moito de ti cando puiden escoitar o teu álbum, e che puiden escoitar, claro, que non é o mismo, coñecín a Sofía cantando no certame, e chamachesme a atención. Pasou tempo, despois escoitei o teu álbum, e que me chamou a atención? Os arranxos, a forma de como fixeches, etcétera, etcétera. E eu tiña un interrogante que é, vale, pero saliu todo ou, sabes, a maioría da súa cabeza, é dicir, aínda que chames a quen sexa para facer o que sexa, non é o mesmo que digas ti quero isto e teñas as cousas moi claras que veña alguén, colla unha canción, guitarra e voz e che empeza a construir aí, a desenvolver unha canción. Que co tempo, pois, agora contarásnos ti, pero Sí. bueno, descubrín que tal. Entón, faime gracia que me digas isto, porque ti cando compoñías as cancións, entendo que as compoñías guitarra e voz, Sí, e xa está. pero igual na túa cabeza había máis cousas tamén. Sí, eu creo que inevitablemente sempre hai máis cousas, pero claro, como non tiña esa perspectiva Claro. de gravar nin de nada, para min ese momento cando gañei ese certame foi gravar un disco, foi como unha porta que se abriu aí de decir, pero vamos a ver, o sea, e agora que fago con estas cancións? Guitarra e voz, o sea, no, teño que poñerlle algo máis ou non, bueno, era todo elección Claro. miña, pero era un mundo absolutamente descoñecido. O bonito que, claro, cando o mundo é completamente descoñecido tamén está solo a ilusión aí tirando pa diante e tamén había uns tempos moi concretos e había pois unha persoa de referencia, no? Que era pois Xoan Curiel, que organizaba o certame, que xa tiña o estudio onde iba a ser, entón como que había toda unha organización que Sí. favorecía Estás acompañada no claro, proceso. que tires e pa iso, diante, claro, non é E mesmo que fagas. facer un disco ti de por ti e que dependa todo de Mira, non entremos en ese tema, deixémolo para máis adiante. Quero decir, É que non, é que o que estades escoitando, claro, non estades vendo a cara. Tía, que non vai por mal. Cero maldad, Quero decir, estou falando de A ver, forma abstracta, falo por min pero tamén. non se pode dicir eso sin poñer unha cara e eso eu entendo que é normal a estas alturas, vale? Así que o acepto. Con razón hai xente que me di que pa cando os podcast tamén con vídeo, es que se No. Estás perdendo cousas. Sempre hai unha información que queda aquí en secreto. En fin, entón, que Bueno, bonito, fume polas moi ben ramas, ¿no? acompañada, con Xoan Curiel. O caso é que, claro, estaba todo, o sea, non tiña ningunha referencia, entón, a ver, eu recordo que foi moi estresante por un lado por eso, porque era como todo moi Ninguna moi referencia en que o sentido? sea, En todos os sentidos, o no, sea, de aprendizaxe. ter feito ese camiño Ah. ou de terme fixado en que significaba, no, gravar un disco ou que significaba roupar as cancións con algo máis. O sea, eran cousas que nin me fixara nunca, nin puxera atención, o sea, non. Entón foi, bueno, Quen ti lo pensa diría? que nunca dera concertos, entón, É que isto claro, non é ni isto medio normal, xente. É que vergonza vos debería dar non coñecer a Sofía, tío. Entón, claro, bueno, foi genial porque foi todo aprender e foi moi bonito porque con Alfonso Camarero que me gravou e con Xoan sentime moi ben acompañada, non sei, sí, unha sensación moi bonita e é certo que estive moi presente nos arranxos, é dicir, eu xa sí que cando era, vale, hai que aquí como vestir as cancións, eu xa, bueno, cos pouquiños medios que puiden ter nese momento, sí que saíron de min pois moitísimas ideas. Logo foi, sí, incluso pois de instrumentación, de liñas de melodías que eu tiña na cabeza, o sea, que sí que estiven bastante presente. Logo os músicos que lles propuxen colaborar, pois aportaron. Sí. Pero sí, sempre como nunha comunicación, non foi facer os Claro. arranxos, non. No. Estábamos xuntos, facendos, ou eu lle cantaba algunhas cousas, eles aportaban outras. E a verdad que, o sea, ahora o recordo e creo que fluiu bastante ben para o baleiro que eu tiña neste ámbito, de decir,
como é isto? Como se fai É isto? que despois de escoitar as túas declaracións, calqueira persoa escoita o disco e di, buah, non... É dicir, eu só vos digo unha cousa, que mira que non teño eu falado con Sofía ao longo destes anos, e hai cousas das que me estou enterando ahora. E falamos deste tema, pero igual non vimos por... Igual falamos de outras cousas deste tema, non falamos disto, o sea, Sofía, ti estás esperando aquí a ter un momento así de podcast para contarme secretos que antes non me contaches. Porque, a ver, eu si algo podo dar a miña perspectiva como ointe, no? Sí, claro. Todo mal, é broma. No, pero é dicir, a min precisamente pareceme moito máis curioso escoitar isto que contas, porque o que eu destaco moito do teu disco é quen reina é a guitarra e a voz, realmente, o sea, porque partimos de aí. Sí. Destaco sempre, e dame igual o que me dixas, pero é así, é que é unha realidade, o sea, que quen non dixa que sí, igual ten que ir a algún sitio destes revisar a audición, pero é que a túa forma de tocar e como fas as cancións, o sea, porque falabas da voz, pero é que non dixeches nada da guitarra, pero é que tocas... dame igual, e lo sabes, tocas moi ben, e non é que toques moi ben, é que tes un xeito de tocar que lle sacas un partido á guitarra, é que, jová, escoitade, e despois me decir, sabes, escoitade, e o rollo é que o disco está feito de tal maneira que é, pois hai cancións que están máis vestidas, pero en xeral as cancións están moi núas e ao mesmo tempo non notas que falte nada. Por exemplo, en A Cabalo, realmente que temos aí? Temos chelo, Sí. algo máis, capas. Simplemente capas de voces. De chelo e de voces ao final. Claro, o sea, como ti, é dicir, ademais, ainda ten máis mérito sabendo isto, que partías de dicir, pois non teño nin idea de como vou producir estas cancións. É que saques unha canción como A Cabalo, que de verdade tedela que escoitar, que é un dos meus temas preferidos, que é casi... É moitas cousas, pero para min tamén incluso unha canción de embalar, casi, sabes? Porque che vai como mecendo, o sea, é moi... Bueno, da igual, que me emociono e entro aquí en tal. Pero ti ves primeiro o que fai Sofía ca guitarra, como vai narrando, como a narración se vai desenvolvendo, como a música e a narración están en pleno contacto, como vai entrando outro instrumento, como todo ten un sentido e ao mesmo tempo non é necesario moito máis artificio para que esa canción acabe medrando, porque a canción medra moitísimo. E non ten apenas artificio, sabes? E así con todas, é dicir, e despois ese disco é moi nu, é dicir, temos a guitarra e a voz sempre ou casi sempre, e tes, pois sí, nunha tes o chelo. Na Maruxiña, por exemplo, contaches cun saxo. Non me sai agora. Grave, moi grave. Sí. Joa, como se chama? Barítono. Sí, barítono. É que non sabía se era era saxo barítono ou se era... tiña confusión se era un... No, é o saxo. É o saxo. E tamén o saxo está xogando un papel superimportante porque está todo o tempo, o sea, unha canción moi onomatopéyica, con moita onomatopeia. Sí. Entón está xogando todo o rato, é dicir, os instrumentos van a favor da mensaxe da narración en todo momento. E iso é superimportante para un artista que non só che está... Sí, está che cantando, pero está che contando tamén. É dicir, ou Non teño medo, por exemplo, que é unha canción máis ten máis ritmo, ten máis tal, e sin embargo, sigue tendo cousas, estando nua, pero que non botas en falta nada. Pois, jova, que bonito que me estás dicindo. Mira, tú sabes o tempo que levo sin escoitar ese disco? Claro, que creo que agora non o podo escoitar, porque claro, cambiei tanto, eu tamén, non? Claro, pasou tanto tempo, pero sí que foi un traballo moi bonito como para nacer, non? Para mí foi un nacemento. E agora que estás contando, estaba eu como lembrando, non? Como foi o proceso de Non teño medo? Estaba pensando, como foi o proceso de A Cabalo? Como foi? E tamén recordaba conversas así con Alfonso Camarero, que me gravaba que eu tiña instrumentos na cabeza, pero logo outros sí que foron tamén propostas, non? Por exemplo, en Hoxe Temos Voz que me propuxera o bombo legüero, que eu non coñecía. O bombo legüero será un dos mellores instrumentos do mundo. Como que había aí tamén esta conversa e que foi... Sí, foi bonito, o sea, ahora o lembro bonito, pero no momento tamén era como
se facíaseme grande, pero creo Claro. que a ilusión e que as cancións tamén viñan de moita verdade, de moita honestidade, de cousas vividas. Creo que eso foi, entre a ilusión e iso, pois bueno, vas pa diante e vas como podes, como mellor podes. E o Sí. bonito foi eso, que Alfonso, Xoán, todos os músicos que participaron foi algo así como bastante cariñoso, sabes? Como E tamén eso é que moi che importante. acompañaron ben, porque Sí, hai xente sí. que acompaña, pero non todo o mundo acompaña ben, porque Sí. igual, si foran, é dicir, hai xente que igual gustalle facer as cousas dunha maneira e queren aplicar eso a todo, e igual iso non é convinte para certas cancións. Sí. É dicir, ti tes que pensar na canción, incluso por riba Eso de é, todo. por riba de todo. E é unha sorte acompañarse de xente que sí que nese aspecto che vai sumar. Non é que que che resten, pero imagina, igual caes en mans de outra xente que igual che di, no, vamos meter a todo, batería, baixo, non sei que. Igual deixaste levar e dis, esta non me mola, tío, isto. Sí, sabes? sí, de repente, claro, corres o risco de levar as cancións a un sitio que realmente ti non querías. E iso é moi delicado, claro, sobre todo cando falamos deste tipo de composición, non? Tan máis solitaria, máis íntima, Sí, que de repente cando abres esas cancións aos músicos que van estar aí, non? sí. Arranxando contigo, que eso, que te podas despistar e deixarte ir a sitios que non queres ir, que como que aí é un punto sempre delicado, non? Como de canto me deixo ir, non? Porque tamén cando te deixas ir tamén podes chegar a sitios que ti non chegarías e que igual che sorprenden, non? Sí. Pero bueno, sí que é importante ter sempre a esencia túa, non? A que tú queres, non perdela de vista, para que de repente non te atopes Claro. cunha canción que digas, isto non é meu, non? Non é meu, Isto é claro. algo que non ten nada que ver co que eu tiña Sí, na... sí, sí. Bueno, ou coa esencia que tú crees que ten esa canción. A enerxía, o que sexa, non? Que lle queras poñer aí. Non sei. No, pero de verdade, o sea, eu, bueno, si alguén escoita isto acto seguido non vai escoitar o teu disco, é que non escoitou ben o podcast, ten que volver a empezar dende o principio. O asunto é que ti sacas este disco maravilloso, que que vamos dicir como se chama, por esta te dicir a xente que escoita non dixemos o nome do disco. Chámase A ver, é un A la onda croman as ervas. Eso Que é. esta es tú na prueba de ver si los celos é mejor que tú. Non me digas que non te acordabas. Iba a dicir, a ver, sei que é un título longo e como complexo de memorizar. No, Non te estaba rentando. No. Andamos ao pique hoxe. Sí. Nada, vos perdedes estas miradas que botan lume. Eu creo que deberíamos montar un show sin guitarras a poder ser, que se desafinan e é un coñazo. Entón, o rollo é, sí, pero bueno, un título longo, que esa é outra, só un inciso. Escoitar o disco é moi bonito, pero ver o directo hai unha cousa que non tedes no disco, que tedes no directo, que é que ademais Sofía explica, dá algún extra sobre algunha canción e iso mola moito porque vives a canción desde outra perspectiva. E é igual co título do disco, que por que se chama así? Conta. Xa, mira, estaba pensando, por favor, que non me pregunte. Vale, pois non, che pregunto. No. É que realmente... Pois mira, así, o sea, xa non me acordo como explicaba, porque daba unhas voltas, acórdome que cando fora o de sacalo, e cando, claro, evidentemente a xente me preguntaba iso, nun programa igual, o que sei, se me fixeron algunha entrevista, era, Dios, non me chegaba os minutos para explicar. Claro, pero ahora tes todo o tempo, podemos repartir este Pero- podcast en 20 capítulos, non pasa nada, Pero realmente, claro, nese ir pa diante, non, de sacar o disco, cando foi o momento do título, pois non sei, para min estaba moi presente xustamente esa canción de A Cabalo que falamos antes e para min era moi especial, era especialmente íntima, tiña un punto moi onírico, tamén estaba, bueno, é unha canción que lla dedico ao meu pai, que morreu e que, bueno, que de alguma maneira estaba presente aí nesa canción moitísimos símbolos, non? Da miña historia, de vida, de mesturada con soños, con imaxes. Bueno, ten unha letra así que probablemente si a escoitas pois tampouco sabes ben de onde ven cada cousa. Ten un punto así un Pero pouco... iso tamén é o que ten a aí canción, está porque ti aberta, estás ¿no? como dicindo, quero saber, quero saber. Entón, claro, nunha desas imaxes había, bueno, estaba
un verso que, a ver se me sae como era. E vou ben experta alá onde agroman as ervas. Entre cancións vi cao sol as miñas pernas. E, bueno, para mí era unha imaxe que tiña eu de estar un pouco, pois, bueno, moi conectada coa vida, comigo mesma, coa natureza e creo que, bueno, que a música me leva un pouco a ese estado, a esa sensación placentera de estar, bueno, pois en conexión con algo máis alá do cotiado mundano, non? Con algo especial. Entón, collín esa frase para dicir, vale, pois si este é o meu primeiro disco, e a música para min significa isto, non? Este lugar ao que me leva a música, que é un lugar que non é de todo real, non? É como un Sí, lugar máis, pois un universo máis alá, non? Que de liberdade tamén, non? sí. E onírico e que se mestura con emocións, con soños, con todo o interior que podemos ter creativo cada persoa, non? Sobre Guau. todo, claro, aquí tamén quero destacar outra cousa, xa falei da guitarra, de Sofía, xa, como podedes ver, só dicindo este verso, xa vos sacades as vosas conclusións, que ademais, non, é dicir, sí que algo que destaca desta canción e tamén doutras, que ti ás veces pos cousas que están impregnadas un pouco así de misterio, non? Que dis ti, isto é precioso que está dicindo, pero a saber que... O sea, eu fago, o sea, é algo precioso que está dicindo e a min transmíteme unha cousa, pero a saber o que quere dicir realmente Sofía pa ela mesma, una lo quere saber. Pero claro, tamén aí está ese punto guai de nin vos vamos revelar todos os misterios de por que escribimos cada cousa, porque a mí hai veces hai xente que me pregunta e digo, a ver, cariño mío, non te lo voy a contar, sabes? Porque terei que guardar algo de misterio para min tamén, é rollo de, ti que interpretas isto, maravilloso, tu interpretación é la mejor. Pero... mirad hasta que punto Sofía é misteriosa e malvada que Sofía e máis eu fixemos un show que, buah, menudo show, verdad, Sofía? Sí. O mellor show, dende Serrat e Sabina que non se facía un show así, tía. Que era, como era? Sí, super original el título. Agora cantas ti, agora canto eu. Foi este título porque non se nos ocorría outro. Igual agora temos unha imaginación desbordante. E ainda fixamos uns cantos concertos así, Sofía máis eu, en vivo e en directo, un pouco o sea, era como que non era, queríamos fuxir do concepto de facer tantos minutos ti e tantos minutos eu, que coñazo, sino de facer un concerto conxunto que fora repertorio a medias e interactuando en diferentes cancións. Entón, bueno, pues, en a cabalo, eu tocaba así unhas cousiñas e facía unhas voces a Sofía, bueno, intentaba facer unhas voces a Sofía, e eu, cando estaba así aprendendo a canción e tal, hai unha parte ao final no que ela di unhas cousas que a ver se la inteligencia artificial, algún programa destes, me permitise facer unha trangallada para extraer esas pistas de voz. Vou ter que falar con un ingeniero ou algo aquí que me axude. É un misterio. Porque Sofía di polo medio cousas que son, atención, indescifrables. Claro, de eso se trata. E eu que me pico moito e me van nos retos máis que non sabes, tío, que ahora si, no, Sofía, que dis aquí e tal? Non che vou dicir. Entón, eu estou sufrindo. Si alguén quere colaborar a amainar o meu sufrimento con inteligencia artificial e separar as pistas das voces para saber que di Sofía. Non quero saber. No, os misterios o bonito é que sexan misterios. Si os desvelamos, os segredos. Se alguén o descubre, pode ser que haxa unha maldición, non sei que. O asunto é que as letras... Que? Confiesa. Que? A ver, que fixeches? A quen que conxuro fixeches, Sofía? É que, xente, Sofía escribe moi ben, pero moi ben. Non sei por que non lle dedican. É que non sei quen decía outro día que a ver cando lle dedicaban as letras galegas a non sei quen, e eu dicindo que lla den a Sofía Espiñeira e despois xa a quen queiran. No, en serio, as letras, porque ao final no teu currículum tamén podías poñer poeta. Podía. Poeta. A ver, en realidad gústame, o sea, non son lectora de poesía, o certo é iso.
é verdad. Pero sí que me gusta nas cancións, bueno, para mí as cancións son un pouco poesías. Sí que é poesía as cancións. Sí, de feito creo que cando antes falabas que viñas un pouco, que achegaches un pouco ao tema máis da música, de compoñer e tal, e que estabas máis metida no mundo así da poesía, e que para min son super irmás. De Sí. feito, sí, para min son poesía, simplemente, pois eso, igual a música está aí tan presente que adaptas esa letra, bueno, depende do método de cada quen, pero claro, a música tamén está guiando a ese fraseo, a esas palabras, non? É que tamén temos unha mala o sea, de feito dixo o Xurxo Souto na gala dos Martín Códax, comentaba, e eu ás veces comento moitas veces, agora desto, que sí, tamén. é dicir, ti dis letrista. Bueno, pois é unha manía que temos aquí, sabes, sobre todo a nivel en España, así en máis países, non? É letrista, pero por exemplo en Portugal, no fado de toda a vida díxose é o poema facendo un non din e a letra di non sei que, non din é o poema di non sei que e o poeta, entón falase dos músicos e dos poetas, pero isto ten unha razón de ser e é que no inicio dos tempos era, a ver, ti que eres poeta e a ver ti que eres músico, pum, vos ides facer os próximos fados do meu disco ou do que sexa, ou incluso Amalia chegou a compoñer algún deses poemas e incluso hai un libro de poemas de Amalia, é dicir, que non sexa unha poeta erudita non quere dicir que ela pois tamén se expresase. E poemas e fados como Extraña forma de vida, que é un dos fados máis famosos que hai, escribiu non ela do seu puño e letra. Entón, por que va ser menos poeta? Por ser ti a intérprete que vai despois cantar esa canción, ou por ser ti, é dicir, no momento no que isto entra en contacto coa música, deixa de ser poesía, por que? Sí, para min non, supoño que, pois non sei, porque xa o percorrido das palabras e de como se menciona cada cousa, pero para min sí que escribir unha canción sí é máis próximo a poesía que a prosa ou que outra forma de escribir, non? Porque ao final eso que estás escribindo está cargado de musicalidade, non? A poesía, simplemente a música está nas propias palabras, non? Claro. E nas cancións pois está máis evidente, non? Aí a música. Pero bueno, sempre son palabras que teñen música xa, para empezar. Teñan ou non teñan, sexa unha canción ou unha poesía, as secas, pois están un pouco no mesmo código. E, é que ao final estamos empezando a entrar un pouco nun terreno friki cantautoril. Pero antes de incidir, de sacar o melón, que quero sacar este melón, mirade, motivos. Xa vos din varios motivos de peso. A forma de tocar a guitarra de Sofía Espiñeira, a forma de compoñer e de como ti concibes as cancións. E as cancións que fas, ao final, a túa forma de escribir, de narrar e de contar. O sea, creo que xa son 3 motivos super potentes xa que vos estou vendendo a Sofía Espiñeira. Vale, hasta aquí todo ben, non? Vou poñer colorada. Ata aquí todo ben, pero antes incluso de sacar ese melón, que hasta vou apuntar para que non se me olvide porque este melón hai que sacalo. Aquí apuntándome, Jota. Vou facer, claro, eu acabo de botarche moitas flores, vale, bien. Sí, de feito, pero eu lembro que moitas. sacaches o disco creo que funcionou bastante ben. Sí, a ver, eu non tiña referencia de nada, pero vaya, funcionou. Tiveches bolos. Sí, a xente lle gustaba moito, sempre. Falouse sempre del bastante. Sí, un bueno, bo feedback. Poidose ter falado máis. Tamén houve un pequeñito hándicap tamén, é que o disco non estaba nas plataformas. E non tes por que estar nas plataformas. É que eu non tiña nin redes sociais, claro, nin nada nese momento. Estaba completamente noutro outro planeta. Que todo bien, sabes? Pero que problema? É o único que eu digo, porque isto igual funcionou moi ben, pero con un plus máis chegaría outra xente que igual pois só está aquí neste, como di a Capicúa, neste cuadrado perfeito, que é como lle chama a estes maravillosos smartphones que nos tienen esclavizados. Pois sí, vale, é verdad. Pero eu lembro
E aquí é onde me gustaría abordar isto, que ti sacas ese disco se ben ti e máis eu nos coñecimos e coincidimos no primeiro certame de canción de autor de teu, vin que gañaches, que empezaches a ter bolos, non tiven ocasión nin de verte ao vivo, nin de volver a coincidir contigo ata non sei cantos anos máis tarde, porque non lembro exactamente que ano foi, que coincidimos en Monterroso. En Monterroso? Foi no Agroqueer que actuaban as Áureas. Sí? E coincidimos, rollo de 1000 anos Sí, máis sí, tarde, sí. era como que tal, buah, que guai, que tal, Foi ali, e vale, Sofía, vale. guau, teu disco, tía, non sei que, e Sofía de repente pon así cara de A ver, a chof, ver. e dime, bueno, tal, eu, pois non pode ser, quedamos un día pa un café e tal, e quedamos un día pa un café, rollo de que és de tu vida e tal, porque, a ver, coñecímonos no de Teo, pero tampouco era que fixéramos unha relación aquí, sabes? Non tiñamos, o sea, ao final cos compañeiros e cas compañeiras sempre tes así unha relación de unha vez te coñeces é como que desarrollas xa certa estima, nin sempre, pero bueno, en general, desarrollas xa unha certa estima, aínda que non falaras con esa persona 1000 horas e así e tal, e sigues te de lonxe, aínda que non fales todos os días. Sí, porque ao final compartimos un mundo que Claro, tampouco tan... claro, ao final un pouco ese rollo de compartir trincheira, entón Mm. é como que ese día que di contigo para tomar un café e ti non estabas precisamente con la alegría por las nubes. Entón, que pasou aí dende que sacou o disco? Claro, que pasou aí? Suavecito para abajo, para abajo. A ver, eu, o sea, que pasei tantos momentos, bueno, a parte de eso do disco, claro, eu a partir dese momento do disco, bueno, do 2016 máis ou menos, é cando tamén me empezou a profesionalizar no teatro, na danza, e sempre estou como aí, empezo aí o Sí, baile de proxectos e disciplinas claro. como máis tal. Pero no ámbito da música, claro, tiven concertos, tal, pero eu o que sinto, claro, o que sentí nese momento tamén, e durante os próximos anos é que non estaba preparada para cantar o sea, por un lado sí, pero por outro lado era como tampouco, o sea, para min isto era todo novo, sabes? Novo Sí. ata o punto de cantar as cancións, porque como che dixera, eu as compoñía e as deixaba de lado. Entón, claro, eses primeiros 2 anos igual tiven bastantes así concertiños e aí foi como eu empecé a dicir, vale, quen é Sofía Espiñeira, como se Claro. comunica co público, como canta as cancións Sofía Espiñeira para outros. Entón era como todo moito descubrimento e claro, moito estrés tamén, porque era como, a ver, estos son procesos, ¿no? Entón sí que sentín que hubo un momento en que era, vale, descanso. Que Xa. quero facer coa música? Quero seguir, non? Onde están os meus puntos febles? Que me gustaría? Entón, a partir pasados dous anos, pois igual despois empecé a probar a tocar, fixen como unha formación a trío, nun tempiño, pequeno, con batería e contrabaixo, despois seguín como outra pausa, estaba noutros proxectos, logo provei o dúo cun chelista, e como que iba probando como que quería facer coa música, como que non empurrei moito, o sea, eu creo que casi nunca empurrei no sentido de quero facer isto con este disco ou con este proxecto, quero facer esta outra cousa, o sea, como xurdiu todo así tan dunha forma un pouco máis azarosa ese primeiro disco, pois claro, para min o camiño estaba todo por construír. Sí. Entón, a ver, necesitei o meu tempo, entón iba igual tamén por un camiño que era un pouco pola beira tamén, como ti dicías, non tiña nin redes sociais, non tiña, sabes, non estaba no que é a industria musical, digamos, nese momento, e tardei en ver un pouco como era este mundo da música, sabes? Eu, mentres tanto, tamén seguía facendo proxectos nos outros ámbitos, empezando a profesionalizarme, pois eso, nas artes escénicas, con Xoán Curiel, traballando con el, despois no seu Ai, proxecto como é bailarina. verdad, sí, sí. Entón, foron un montón de portiñas que abrín nese tempo e a música iba, pero iba así, co seu ritmo, Claro. que era un ritmo tamén que eu tamén internamente necesitaba, porque era como,
facíaseme como grande moitas veces, como xestionar o proxecto, non? Tamén me din conta das miñas dificultades de xestionar un proxecto propio, non? Era Claro, como, non sei como facer, nin que quero facer, tampouco sabía. xa. É que tamén aquí hai unha cuestión que é que digo a moita xente, falando así destas cousas, eu digo, pois eu, si, ás veces queixome do difíciles que son certas cousas, pero creo que dentro vendo os obstáculos e dicindo, que difícil é todo, creo que teño unha sorte inmensa en base a que eu teño un perfil profesional que tamén vai para a produción, para o audiovisual, e dame unha serie em, de vantaxes que outros compañeiros igual non teñen. Ou, Sí, porque, a ver, sí. aquí as cousas como son. Sí, sí, porque eso Claro, é e tamén é fundamental. unha cuestión de personalidade tamén moito, no Sí. sentido é dicir, todos temos personalidades distintas, entón, hai xente que igual pois necesita ou que mellor lle viría sería pois ter un perfil máis pois imagina, no teu caso, pois eu que sei, que non ter que ter redes sociais ou non ter que estar pendiente deso, ou non ter que estar pendiente de como ou cando ou donde se distribúe a túa música, Mm. ou si alguén chama por ti para un concierto, pois que che faciliten máis as cousas e que ti simplemente te concentres pois en si fago ou non fago cancións, si saco outro disco, si como Mm. levo directo, etcétera. Mm. É dicir, pois por exemplo, cada artista internamente non, pois non é cuestión de ser capaz ou non, porque ao final, inda que xa algo que non che gusta, Sí. ti falo igual porque peleas polo teu proxecto e porque queres que saia adiante e sigues tirando do carro. Mm. Pero eu ainda sendo unha persoa con este perfil que a xente me di, sí, tía, porque ti tiras con todo para diante e tal, eu digo, sí, pero ata eu peto, sabes? Eu tamén, é dicir, eu creo que estive moitos anos tirando no carro como a quen está, pois, como a xente que vai ao gimnasio están motivadísimos, sabes? Aí, fun, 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 e venga, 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 e chega un punto que dá igual a enerxía que teñas, dá igual que che guste, dá igual todo, que chega un punto no que rompes tamén, sabes? E no que, porque eu, por exemplo, creo que tardei moito en darme conta de que non por traballar máis vas pertencer á industria. Xa, xa. E non é porque a miña meta fora pertencer á industria, pero a miña meta sí que sempre foi intentar profesionalizar o proxecto o máximo posible. Mm. Creo que incluso é máis difícil estar a medio camiño que estar ou só do lado de ir a monte ou só do Sí. lado profesional. Creo que as que estamos cun Sí. pé dentro e outro fora somos as que peor estamos, porque ás veces cando nos chaman pensan que imos por 2,50 €, entón todo o orzamento que podamos dar igual parece caro, e ao mesmo tempo os que teñen cartos non nos chaman porque pensan que Sí. nós somos o que sexa, polo criterio que sexa, pero os que si igual nos queren, pois ás veces aínda que queiras non podes ir, pois eu que sei, con moitos máis músicos ou así, porque claro, sabes? O sea, Sí. é dicir, É un punto como intermedio. é un punto intermedio Sí. e é difícil, porque entón, eu, por exemplo, sí que a base desto, de chegar a este punto, digo eu, pois igual, todo o camiño que fixen para chegar a un estándar profesional, se quero disfrutar da música, vou ter que desprofesionalizar todo, é dicir, volver a ir aos garitos porque soy feliz, e non porque é un traballo, é porque teña que pagar facturas. Pero chegados a ese punto, sabes, entón é Sí, que son dilemas por todos, sí, é un claro. punto complicado e creo que en xeral coas outras artes se pasa o mismo. Sí, Sí, e entón, claro, ese salto á profesionalización dos proxectos implica tantas cousas e tantos gastos e tantas claro. e claro, pois está un pouco eso, ¿no? Que os cachés teñen que subir e porque hai outras necesidades nos proxectos e Sí, é complexo. Eu, agora neste punto da vida, ahora sí que estou un pouquiño máis, pois, igual que naquel momento non pensaba na profesionalización, estaba explorando simplemente sí. que cal era o meu proxecto, que pois a partir igual do 2021 non hai tanto tempo, foi cando igual sí que dixen, vale, eu
eu quero facer máis camiño na música. Igual que nas outras artes, quero que estén profesionalizadas e quero, bueno, pois realmente dedicarme a isto, que xa foi eso. Bueno, xa antes fíxeme autónoma. Bueno, entras un pouco a dar Claro, uns pasos que son as decisións que implican outras cousas claro. e claro, aí entramos neste terreo novo que, bueno, é unha elección, pero eso, e tamén eso, xa pos outra intención ás cousas, e pero eso, se abren outros moitos dilemas e o Sí, camiño continúa. Pero eso, un pouco eso, hai cousas que están nas túas mans, hai outras cousas que vas descubrindo a medida que avanzas e eso non ten nada que ver, por exemplo, o sea, no sentido da música, no punto no que me atopo a día de hoxe que naquel primeiro disco, claro, que era como claro. non sei a onde me vai levar isto, non sei se me gusta o suficiente este mundo da música como para seguir e por eso tamén foi un proceso tan lento, no, neste sentido a música, pero sí que con todas as artes vexo o mesmo pois eso, pasar do amateur ao profesional e que non se pasa nun día tampouco Mm. e que son moitas decisións e moito e o que ti dis tamén ás veces traballas, pero logo sí que se empezan a necesitar pois tamén eses equipos profesionais, non? Claro. E eses equipos de xente. Pois iso, de xente que ten que cobrar polo seu traballo. Bueno, ábrense moitísimas máis dúbidas de como facer as cousas e como financiar os É que proxectos. ao Creo que ese é final, un tema clave, claro, eu no como meu se caso, financia. queiras que non, sí que tiven unha formación eh, especializada en produción audiovisual que non está tan lonxe da produción cultural. Claro. Entón, aínda que na cultura as cousas funcionan de forma diferente que o audiovisual, non me viña todo de novas, pero claro, Claro. séntate ti falar con calqueira compañeira ou compañeiro que as dúbidas, pois ao final son as dúbidas de xente que dá igual que te subas a un escenario a dar 4 voltas que traballes nunha frutería, porque ao final no momento de ola, somos autónomas, cando falas cas compañeiras, as dúbidas, as Ujú. cuestións tal, ao final estamos falando sempre, o sea, é o mesmo, dá igual o que fagas, é dicir, Sí, da non igual. é unha profesión máis, Sí, é un tes que traballo. formarte en moitísimas máis cousas das que non Claro, tes por que saber que ás veces dis ti, por que non me formaría eu en eu que sei, nun cursillo destes de administración e de non sabes, porque ao final facemos moita movida desta, sabes? Porque é así. E claro, ese é o pa min é a cuestión é esa de a vida ao final é si, avanzas, pero é que tes que estar tomando decisións de forma constante. Sí, sobre todo que creo que son traballos tamén que non, bueno, que non hai un camiño bueno, como que parece que te tes que inventar un pouco o Sí, camiño. e que cada Mm. proxecto require Ten o unhas seu curvas Sí, diferentes. ten o seu camiño e sí, é como que igual é esa sensación mm, de de miles de posibilidades e ningunha, ¿no? Esta Sí, sensación de teño aquí que crear neste deserto, teño que trazar aquí unhas liñas para ver como me dirixo cara alí, ¿no? Pero pode haber moitas maneiras de ir cara alí, como en case todo, pero é certo que hai outras profesións que igual teñen pois uns pasos un pouco máis definidos, definidos. sí, E sí. aquí esta parte non definida, por un lado, de moita liberdade, pero, bueno, nunha liberdade absoluta tamén hai Sí. moita dificultade. Pero, bueno, o tema é, así volvendo un pouco así ao rejo, nada, que ti e máis eu atopámonos despois anos máis tarde, ti rularas con ese disco, te preguntácheste cal es mi sitio en el mundo moitas veces. Eu tamén, aínda que non me daba conta, e atopámonos un día e dixemos, bueno, por que non facemos aí unha ida de olla que é compartir escenario, e aí naceu o agora cantas ti, agora canto eu, que aínda demos uns cantos bolos con eso. Sí. Contratación, pero demos uns cantos bolos. A ver, eu debo dicir, a mí moloume moito a experiencia porque eu creo, mira que fixen cousas, pero só cando fixen isto contigo, realmente, tiven que salir da miña zona de confort. Ah, sí? Sí, sí, sí. Eu non, pa min era super raro o que fixen contigo porque nunca tivera a experiencia
de repente ter que tocar unha canción con alguén, rollo estando ao servicio de alguén, sabes? Hasta ahora sempre o que tiña feito era, sí, con máis xente, pero estaban todos ao servicio de min. A ver, enténdase isto, sabes? O sea, a canción é túa, ti sabes a canción, estás interpretando algo teu, pero cando interpretas algo que é doutro, é distinto. E cando estás acompañando a esa persoa, é distinto. Entendes? O sea, é unha perspectiva completamente distinta. E despois que tamén contigo tiven que facer cousas que hasta o momento nunca fixera en directo. Ok. Ostra, vamos a chamar solo por non quitar de categoría, algún solito, algunha cousa así, que eu, é dicir, que, é algo que me impón moito respeto, porque non son eu unha soleadora, é dicir, que dá igual, ainda que dixa un pim, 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 eu era rollo de, non, neste momento exacto, teño que facer isto, teño moita responsabilidade. A ver, a mí tamén me pasaba, o sea, sempre que acompañar a alguén parece que eso, que te dá un pouco máis de impresión, ¿no? Porque queres que a súa canción vaya ben e que non meter a pata, ¿no? Si é na túa casi sempre sabes sair por algunha rúa estreita. Claro, claro. Sí, a mí me pasaba igual, nese sentido, sí, é outra sensación. Claro, vale, sí, fixemos eso, tal, e entretanto ti, que? O sea, a que andas? A que ando agora? A que ando agora, a día de hoxe? Porque, a ver, sí que podemos decir que no medio deste agora cantas ti, agora canto eu, pois algún spoiler houbo, e nalgún dos teus concertos hai spoilers de cosas que están por venir. Algún spoiler moi bonito que estou desexando que saia, que ainda o teño na cabeza metido, pero a que andas, Sofía Espiñeira? A que ando, pois estou intentando por todos os medios sacar un segundo disco. De verdade, Que está grabado. Está feito. Está feito. Pero está rematado, non? O sea, tes o máster. Está o máster. Pero, pois a ver, estes 2 anos foron intensos, de traballo para min, moi contenta porque o ano pasado, non é excusa, pero un pouco o que falábamos antes. O ano pasado estiven co Centro Dramático, este ano estiven en 2 pezas de teatro neste inverno. Entón, é como que, bueno, saquei un par de adiantos este inverno, no medio de momentiños que podía estar máis adicada, non? Porque ao final tamén, pois eso, cada proxecto pois consume moitas horas, enerxía e dedicación e un pouco que boto en falta agora mesmo é eso, non? Pois sí que teño este máster, este disco feito, pero que me falta un pouco esta sensación de ter un pouquiño máis de equipo ao redor para esas cousas que pois igual a mí non se me dan tan ben de produción, de organizar un lanzamento, de todos os traballos que van ao redor do propiamente musical, non? Entón, a que ando? Pois ando intentando facelo pois o máis pronto posible. Non sei que dicirte sobre isto. Saquei 2 temas, está feito, vouno sacar igual. A ver, gustaríame eso, pois eso, estar un pouco máis arroupada. Claro, ti o que queres é preparar un lanzamento. Bueno, o sea, gustaríame, quero que como en todos os proxectos, pois quero que camiñar máis acompañada. Claro. Pero si hai que camiñar igual, co cal vais a ir igual, pero neste camiño que estou facendo agora, un pouquiño máis profesionalizado por moitas caras, non? Que falamos, xa foron saindo na conversa, pois gustaríame pois ir xerando un equipo pouquiño a pouco co que poder traballar máis man a man en aspectos nos que igual a min xa non me interesa. Nin sei, o sea, tería que formarme máis, pois en ámbitos que igual non me interesa tanto formarme. Eu non quero deixar nin o teatro, nin a danza, a mí me interesa estar no ámbito máis artístico. Xa non é só deixar, é que... Claro, non podo repartirme máis, se me reparto é nas artes para min. É dicir, non podes estar ás voltas cun lanzamento dun disco non ingresando nada... Sabes, quero dicir, temos que seguir traballando. E máis alá diso, ti podes dedicarte a traballar nun proxecto musical
ter ese proxecto e traballar solo niso. O sea, Sí, se pero o tamén tens que consigues. comer, quero Sí, dicir. pero igual ese proxecto te pode dar de comer. O sea, hai moitas maneiras de facer. Non sei, hai xente que creo Xa, que pero sí que non é o pode. mismo que pero- imagina que ahora saques un disco que che estea dando de comer e digas ti, voume focalizar só no Eu creo seguinte. que tamén, sí, que tamén son decisións, non? Claro, Eu tampouco decidín nunca ese camiño. O sea, eu non decidín estar só ca música. claro. Sempre decidín estar noutras cousas que me enriquecen moito, pero non sei como sería decidir. Eu Poucos músicos coñezo que estén A miña solo pregunta é, ao seu pódese proxecto musical. decidir? Non o sei. Porque Non o ti sei. decidir pódelo decidir, pero tamén Eu non podes o ir vendo sei. como a cuenta corriente se vai quedando números rojos mentres ti Claro. tes a decisión de dedicarte, é que decir, Sí. É que que isto é unha dúbida Claro. que nunca vamos a saber, pero como calquera cousa na vida. O sea, eh, está claro que si tú podes decidir e podes probar, logo claro, podes podes sair ben ou decidir, mal. claro, eu Pero podo non o sei, decidir, eu ni sequera claro, decidín podo eso decidir nunca. tamén que quero ser futbolista do Dé porque me fai moita ilusión, A ver, é un pouco pero aquí igual por moito que adestre non me van fichar, eu creo que sabes? nas artes en xeral aquí vaise facendo camiño, entón Sí. e vaise facendo camiño e nese facer camiño pois se podes, bueno, creo que a maioría dos artistas sí que van decidindo, pero en base a ir facendo camiño. Entón aí Claro. poden dicir, vale, pois agora isto que non me interesa tanto podo deixalo porque isto xa está Eu creo camiñando que mellor. podes E vas priorizar, ir pero vas priorizando ata claro. que quizás chega un momento en que é verdad que chegas a un obxectivo de dicir, pois eu vivo destes dous proxectos ou deste proxecto solo. Se o consigues, Claro, ti podes que sei. tomar decisións como, por exemplo, Non sei. eu creo que si son autónoma e levo non sei cantos anos sendo autónoma, creo que é froito da decisión ou da priorización de darlle un lugar moi importante á música. Non, por exemplo, probablemente se eu non lle quixera dar ese lugar importante á música, a miña traxectoria profesional fose outro camiño. Igual era autónoma igualmente, pero igual estaría xa noutras, e incluso con outra situación Por eso, económica, probablemente. Pero eso é falar Pero como claro, non sabemos. Pero eso é decidir, eu creo que ti decides sobre o que podes controlar ti. É dicir, eu podo decidir podo decidir, por exemplo, que quero sacar un novo disco. Podo decidir, vou traballar niso. Eso podo decidilo. Pero o que non podo decidir é se ese disco vai funcionar. Non, Ou se me vai claro. dar de comer. Pero bueno, isto é como todas as decisións da vida. Claro. Tú decides e logo vas vendo se eso vai ou non vai. E E de cando aí levas outra 10 anos decisión. vendo se vai ou non vai. Depende, claro. Non sei, eu ata este momento tampouco pensei as cousas dende aí. Eu fun collendo fun priorizando e fun escollendo o que vía que podía aportar. O sea, o que me ilusionaba e o que me iba aparecendo e o que iba, bueno, pois é que non sei ni como cheguei ata aquí, simplemente Que hago aquí? Non sei quen soy. quero dicir, non sei, creo que todo o mundo no artístico vai facendo o camiño a andar, é que non hai outra. Sí, non hai outra. E despois O sea, que, por non sei. exemplo, porque ti agora mesmo do teu novo álbum hai 2 adiantos. Sí. Vale, o sea, xa hai 2 adiantos que podemos escoitar que son Xeografías, e Herba de enamorar. Herba de enamorar, vale, que non lembraba o outro. Tal e como contabas que no primeiro disco que decías ti, que vou facer, sabes, que non tiñas tal, neste, por exemplo, xa tiñas as cousas máis claras, xa sabías moito máis tal o que querías, verdad? Bueno, un chisquiño máis, sí, xa tiña outra perspectiva, pero aínda así creo que fixen millóns de cousas que agora, a día de hoxe, xa faría completamente diferentes. Xa, pero é Pero lóxico. isto é como daste conta de todas as cousas que fas mal, que podían ser de outro xeito, pero bueno, é que é o camiño, como a todo, é o camiño. Falo e cando tes feito dis, vale, se a próxima vez teño que gravar outra cousa, pois igual elixiría pois outras opcións ou prepararía isto de outro xeito, Xa. pero claro, estas cousas non as sabes hasta que non as experimentas, como a todo, Claro, e isto é unha pero- aprendizaxe continua. Pero ao final Entón, todo o proceso e o creativo tamén, porque é un perigo que temos a xente creativa
de que temos tamén que autoacostumbrarnos a poñelle todo un principio e un fin, porque senón no proceso creativo sempre estás volvendo a eso, porque, é dicir, si deixáramos os procesos abertos, non non sacábamos nada nunca. Pero nunca se acaba nada, nada se acaba nunca. Eu non sei ti, a min pasoume, é dicir, eu cheguei a estar en puntos nos de mirar con noxo e tal cousas do pasado porque cando progresas un pouco máis dis, é que isto está mal ou isto pode, sabes, tal, e non sei, eu creo que tamén todo é froito do momento no que se fixo, e ti no momento no que fixeches X non eras a mesma persoa que eres agora, non quero dicir, igual estaba mellor o de antes, quero dicir que ás veces eu cando penso digo, non debo xulgarme tan fortemente no sentido de que ás veces vexo cousas do pasado que igual son máis imperfectas, pero son moito máis xenuínas, por dicirlo de alguma maneira, ou incluso letras que agora non sería capaz de escribir. E esa persoa igual era máis imperfecta, pero tiña esa lucidez de repente de ver esas cousas. Entón, por iso ás veces non se pode medir todo, sabes, coa mesma vara ou non sei. Eu creo que hai que valorar o camiño feito sempre, porque é absurdo tamén pensar, mira, fixen eso, o sea, que a todo o mundo nos pasa se miras para atrás de cousas que fixeches e dices, Dios, isto... Pero, claro, eso é bonito, tampouco estarías facendo o que fas hoxe se non fixeras eses outros pasiños, porque en cada paso e en cada experiencia, pois é o que deu o resultado que sexas agora pois a compositora que eres hoxe, a persoa que eres hoxe, a artista que eres hoxe. Entón, claro, é inevitable, pero tamén aí está o risco, non? O sea, hai que ir errando e hai que ir facendo cousas diferentes para ir avanzando. Si, non? E tamén cada etapa da vida pois é distinta e hai momentos moi creativos, moi lúcidos, e hai outros menos, e o caso é pois ir na corrente que tes en cada momento. Porque contra a corrente non. Sí, é que ás veces cando non eres moi consciente do que che pasa, dis ti, por que non, sabes, pois por que non estou creativa ou por que non tal? E igual a pregunta non é esa, igual a pregunta é que me pasa, non? Porque ás veces é o corpo precisamente que está de nó, pois porque está de nó, porque ten motivos para estar de nó, sabes? Claro, porque que non somos máquinas, e aí está o bonito do, bueno, da arte máis eso, máis humana, non? Que é así, imperfecta, e é diferente e é variable como o clima. E agora, falando de clima, quero abrir un melón. A ver, que melón? A ver, quero abrir este melón porque, e ademais contigo... A ver se vou desconectar algún cable por aquí, Sí, ten todo o sentido. Que os teño todos moi a man. Ten todo o sentido. Somos cantautoras. Non é o que somos. Que pasa cas cantautora. El concepto. Quero decir... Outro día... Pregunta. Podo dicir isto, se non corto. Outro día, non sei que che dixen eu, non sei que cantautora dixeches, estou intentando alonxarme desa palabra. Sí, absolutamente. Vale, desarrolla. Desarrollo, perfectamente, fácil. Desarrolla porque ademais vou buscar unha cousa. É fácil, o sea, eu personalmente, é unha decisión persoal, eu non me sinto a día de hoxe identificada con esta palabra no sentido do contido que ten esta palabra. Bueno, creo que nunca me sentín, identificada coa palabra cantautora, o sea, sí. De primeira sí, o sea, literalmente sí, porque literalmente significa o que significa. Sí. Unha persoa que compón, que escribe as letras, que compón a música e que logo as interpreta. Sí. Entón, literalmente, a palabra a mí me define un pouco o que fago, ¿no? Na música. Pero con un pouco o significado que ten esa palabra hoxe en día, a mí non me representa, non me sinto representada e fuxo desa palabra porque é unha palabra que está un pouco pasada xa, está rancia, está no, e non ten nada, isto lle pasa a moitísimas palabras. É a palabra que está pasada ou é
a visión que temos a nivel social sobre esa palabra. Claro, é eso, por eso é a palabra. Porque igual o problema non o ten a palabra en sí, sino ten a connotación que a nivel social lle demos. Exacto, Un pouco injustamente, creo eu. pero non pasa nada, isto está pasando continuamente na linguaxe todo o rato, con millóns de palabras. Pasa continuamente e é inevitable. Entón, que pasa? Por moito que queiras esa palabra, tes que deixala descansar. O sea, isto é o que eu creo. Barbeito. Sí, Hai que facer un barbeito cantautoril. Claro, bueno, isto é a miña opinión, é absolutamente persoal. Para min non me quero, o sea, non a uso para definirme, porque sinto que ese significado social e cultural do que significa a palabra a día de hoxe non me sirve ni me apetece que se me relacione con eso, porque non me sinto eu en relación con iso. Entón, a evito, pero conscientemente, non me defino así. E a palabra simplemente non lle pasa nada, evidentemente, descansa. Como te defines, por exemplo? Como te defines? Despois esa palabra seguramente se a deixas descansar, pasados anos e tal, volve de outro xeito. Pero as palabras, pois eso, están vivas e hasta que punto unha inocente palabra pode cambiar tanto o pero rollo? eso pasa todo o rato, con todo. A linguaxe está viva e ten que adaptarse ao que significa cada cousa en cada momento, e nesta época é diferente que nos anos 80 ou que bueno, é distinto. A ver, tamén che digo, eu creo que, cada un ten a súa visión persoal. Esta é a miña visión. E tal. Eu agora ben, tamén che digo que relacionar canción de autor única e exclusivamente con canción protesta e con 4 nombres... Pero eso non o podes controlar. Claro que non o podes controlar. O sea, eso é unha cousa social, cultural, que va máis alá do que ti penses O sea, é unha cousa que sucede na sociedade con todo. Pero, sabes, por exemplo, inda que digas ti, eu, como Sofía Espiñeira, vou malonxar da palabra, pero sabes que te atopas con hola, Sofía Espiñeira cantautora, sabes, pero que eso vanche seguir. Simplemente non o vou dicir eu de primeiras. Imagina, aínda que nunca te autodenominases como cantautora, apareces no escenario sola cunha guitarra, automáticamente xa eres cantautora. Entendes o que daste con... Pero eso non está nas miñas mans. Xa, pero quero dicir, é moi heavy de hasta que punto os conceptos, sabes, aínda que ti o queiras levar por outro lado, porque estaba aquí buscando unha cousa que ven ao caso disto, non, que ven ao caso deste melón, porque eu precisamente comentaba vale, puxo, é que, a ver, aquí, vale, fixen eu un fío contestando a Ismael Serrano. Ismael Serrano dixo, en un tiempo en el que casi todos los compañeros de oficio reniegan del término, yo reivindico el género de la canción de autor. Entón, el puxo un fío que a xente se o quere que o busque e tal, entre outras cosas puña sí, lo de cantautor está un tanto estigmatizado y el algoritmo quizás nos penaliza, pero yo lo reivindico el género y su legado, e eu puxen compartín estas cousas e eu comentei que bonito isto que decía Ismael, que ao final Ismael é para min un gran referente, non é unha persoa que escoitei moito e que me inspirou moito, pero eu é como rollo de que ben Ismael, que digas isto, que maravilloso, tal, pero eu puxeno, cando compartín isto, eu son desas persoas que este ano unha das decisións que tomei foi imos borrar de todos os dosieres e de todas as descripcións e de toda a palabra cantautora. Claro. Porque me trae polo camino... Eu son cantautora, non vou deixar de selo. É que máis dá, é que non ten nada que ver con valorar ou non. Pero non é un estigma. Claro, é absurdo, hai que deixar correr as cousas. Ao final, dá igual, eres só... É dicir, non é que eu o borre... É dicir, eu son cantautora, que me dá igual, quero dicir, eu sí que me sinto identificada, é máis, eu sinto-me identificada, pero despois vas a facer un análise a nivel estilístico e dis, ponde vas? E eu digo, bueno, eu tiño unha perspectiva igual un pouco moderna, quizá. Eu teño unha perspectiva así que ti dis que o termo está obsoleto e eu estou-lle dando ao termo unha perspectiva que é mi mundo de Yupi, sabes? Eu doulle, porque eu vexo dende, como cando falas de cine de autor, que a veces no cine de autor permíteste cousas que non te permitirías se vas cuns patróns, Entón,
eu no asunto de como cantautora, entre comillas, eu vexo como esa liberdade, non, do cine de autor, de dicir, pois por que non agora fago unha canción que fale de Vilanel e me poño un vestido rosa e ahora, sabes, o sea, pero eso é o meu mundo de Yupi. Claro, pero o meu mundo de Yupi só lo podo controlar eu, e o resto da xente, imagíname aí melancólica, triste, dicindo ai, ou protestando, non sei. O caso é que, así a modo de anécdota, claro, pois artista, cantante, non sei, todos os sinónimos que se che ocorran, que non sexa cantautora, claro, no que é a miña descripción de Instagram, que ao final, a ver, as redes sociais eu tomo máis un pouco en serio, un pouco en broma, porque ao final o mundo das redes sociais tal. Entón eu puxen cantanta e produtora. Vale, obviamente, non sei, ti lees eso e que pensas? Xa está MJ con sus MJadas, jaja. Bueno, pois outro día non sei quen compartiu unha movida miña e puxo MJ Pérez, cantanta e produtora. E eu non me lo puedo creer. En serio? Pois pa que vexas. Que será peor, Sofía? Que será peor? Que Mira, poña cantautora ou que me poñan cantanta? a cousa é que te van a chamar como lles dé a gana. Efectivamente. Todo o mundo, eso non está nas túas mans. Pero Polo menos, bueno. alguén ten problemas co teu nome. Bueno, co meu nome si, xa me xurdiu varias veces que Sí. algunha vez, porque, a ver, isto é algo que pasa moitísimo, sexa na prensa ou un sitio que te programa, que poñan malo o nome. Mira, vale, Isto poden pasa e poñer pasoume na Sofía compañía de Espiñedo teatro. ou cousas raras. Sí, o Sofía Espiñeiro, isto pasoume moitas veces. E, bueno, e con outras compañías que os nomes están mal postos, ou na prensa ou tal. Isto é habitual, Pero o sea, quero que dicir, unha suceda. cousa é que se equivoquen no teu nome, que, bueno, que, é dicir, está ben revisar as cousas, todo o mundo se pode equivocar, pero tamén todo o mundo pode revisar as cousas. E o rollo é, vale, iso pode tal, pero algunha vez che implicaron polo teu nome ou alguén che viu o rollo de a dar consellos non pedidos sobre o teu nome ou algo desto, de deberías cambiar o teu nome ou chamarte de outra maneira ou calqueira cousa. No. Menos mal. Porque a ti sí. Non poucas veces. Bueno. É que digo, a raíz do tema este de disti, ao final van nos chamar como queiran. Entón eu xa teño un rollo que é xa chámame como queiras, sabes? A miña presentación xa é chámame como queiras. Entón ese é o rollo. Bueno, xa abrimos o melón cantautoril. Pareceme moi interesante a túa reflexión, porque eu pensaba que a túa reflexión iba a ir ligada a que te querías afastar do rollo pa que non haxa ese estigma a hora de considerarte, pois eu que sei, pon a programación ou así. Sabes, porque ás veces, se ti pos diante, imagina, son Sofía Espiñeira, cantautora, din, bula, sabes? Si, sin embargo, solo di, son Sofía Espiñeira non sei que, din, vou escoitar o que fai e despois decido si a programo. Pero igual pos o termo primeiro e xa din, es unha cantautora. Pero non me pega para a programación. Xa non é nin para fora, é tamén internamente. Para min a palabra significa o mismo que para... O sea, literalmente non, o que falábamos, pero a palabra en sí significa o mismo que para todo o mundo, igual que para ti e para todo o mundo. O sea, ten aí esa cousa de que xa está, este non é o momento desta palabra. Sí. Bueno, eu non me sinto aí con esa palabra, non me... No, eso non non te sintes identificada. cara dentro e cara fora, porque formo parte da sociedade igual que todo o mundo e todos temos unha visión común das palabras. Pero ao final é como, quero dicir, xa non é só a cuestión da palabra, é que tal e como eu como artista me podo definir como cantautora por atoparme nesa palabra, ti non tes por que atoparte nesa palabra, xa independentemente da connotación que poida ter, e atoparte máis como, pois eu son unha artista solista con un proxecto X, xa está. Sabes, ao igual que se te tes que definir estilísticamente, pois igual, quero dicir, obviamente, pois si tes que facer exercicio, definirte moitas veces para facer un dossier e tal, pero ás veces, por exemplo, a min é algo que digo, sí, pois teñome que definir, pero se por min fora nunca me definiría.
sabes? Indefinida, sabes? Porque me gusta, é difícil, sei que é difícil, pero a min gústame tanto a hora de cantarche unha cumbia como despois cantarche Bueno, pero unha canción rock. Isto forma parte da túa definición. Claro, da miña indefinición. Pero a indefinición xa é unha definición. Guau! Dicho lo cual, non sei se hai algo aquí. Eu xa abrín o melón final. Que susto, non sabía que Xa por onde iba a ser eso. falamos da túa vida, obra, milagros, próximo disco que virá cando teña que vir. Teño o privilexio de saber que hai algún tema, porque esa é outra, que eu só sei o spoiler que sei. É verdad, Non sei é máis. que xa cantei algúns, mira, un con ese día, con O do Ailén e bote, contigo. o do pirata, Espera. espera. O pirata. Non faz É que máis solo, spoiler. no, porque solo escoitei nun directo unha vez, entón Pero eu sí, nos digo, directos di algo de algúns pirata, xa son estou eu que non cantando, fixen un claro. rollo pirata na cabeza, igual. A ver, No, ese outro. Estaba pensando. Estás no, era confundindo. digo, a ver, o spoiler, o que cantamos nós, podo dicir o título. Non podo dicir. Bueno, é unha canción, vale, moi bonita. E pois hai outra canción que a de... Sí, sabes. Ahora tiñamos que sacar a cámara de vídeo para que vexades a cara que ten. Eu non o Cando sei, que non quere estou falar vendo. cos ollos. A ver, da igual. Da igual, isto non lle interesa xa a ninguén. Porque a esta xente está tontería. dicindo de que están falando. Claro, exactamente. Entón, o caso é eso. O importante é que nada, que a xente que escoito que hai, e hai 2 adiantos, que vayan verte cando teñan ocasión, pois para eso podedes seguir a Sofía nas túas redes sociais, que estás en Instagram, tes YouTube tamén, con Facebook, videoclips YouTube, moi chulos Spotify. tamén. Obviamente, seguila en Spotify, e xa está. E así se está. E si nas redes eso é onde, bueno, é a ventana, non? Onde agora se anuncia todos os pasiños, o sea que sexan concertos, disco novo, sinxelo, sexa o que sexa, está. E tamén estará anuncia o aí. teatro tamén e as outras cousas, que tamén eu dicindo que vaiades ver en general, vale? E xa está. Dicho lo cual, eu non teño máis que añadir. Vale. Xa añadín bastante. Algo máis que añadir? Pois a verdade é que non, que é un placer vir ata aquí ata Arzúa, esta conversa, que moitas grazas pola invitación. Grazas a ti, Sofía. Este é o capítulo 1, que en realidade será o capítulo 13 ou 14 de Canto Conto. Así que moitas grazas por escoitarnos e vémonos no seguinte programa. Chao, chao. Chao. Canto Conto, un podcast de MJ Pérez.